Moitas grazas. Eu quero comezar cunha pregunta. Está a música en galego no mellor momento da súa historia? Bueno, se non está no mellor momento, ha de estar nun dos mellores momentos da súa historia, non? Iso témolo bastante claro. Temos artistas que están enchendo por ali por onde van, non? Lémbrome dese concerto histórico no Coliseum da Coruña por parte das Tanxugueiras, ou pois ese doble cheo en tempo récord por parte de Rápans aquí ao lado, na Sala Capitol, ou mesmamente o cheo no Mar de Vigo por parte de Fillas de Casandra. Pero non é que enchen recintos aquí na Galiza, é que a música en galego está trascendendo alén das nosas fronteiras, non? Mesmamente, Camaño de Meixeiras é un grupo que neste 2024 debeu facer como 14 concertos por máis de 6 países europeos. Baiuca vende encher unha sala agora en Alemanha. Estamos asistindo a un momento no que as nosas artistas son fenómenos de masas que fan 30, 40, 50 concertos. E sabedes que teñen en común que en todos eles hai xente que son fanáticos, que fan horas para esperar por elas, que collen as primeiras filas, que se deixan a súa gorxa cantando as súas cancións. E iso é precioso, non? Teño como a sensación, non, de que cando vou a un concerto dun artista en galego e vexo eses grupos de xente emocionándose, esas nenas subidas aos sombreiros das súas nais, portando pancartas ou pandeiretas, que é algo emocionante, non? Pero, bueno, non todos son cousas positivas, non? Todos asistimos e vimos fai un par de semanas eses datos do IGE. Eu de vez en cando dou charlas en institutos e colexios falando disto, de música en galego. Ás veces sinto como que non é que o IGE se equivoque, senón que ás veces ata que se queda curto, non? Dá grazas se coñecen as Tanxugueiras, sabes? É complicado, non? Teño a sensación, non, de que a música en galego está tocando un teito que non tocou ata agora, que está en máximos históricos, pero tamén teño a sensación de que hai marxe para seguir medrando, non? Sinto que a marxe posiblemente estexa nese grupo de xente que destacaba o IGE, nesa cativada, nesa xente máis nova, non? Ao final sinto que a música en galego xa está moi asentada, pero que precisa entrar neses círculos de xente nova, non? A música en galego sinto que no seu día tivo unha débeda histórica con esta xente nova, con esta xente que estaba nos institutos, que estaba nos colexios. Por qué? Bueno, pois ao mellor porque a xente que creou música en galego era xente un pelín máis adulta, que xa non estaba nos institutos e, polo tanto, non utilizaba a mesma linguaxe, non tiña as mesmas inquedanzas e tampouco creaba nos estilos que estaban de moda para a xente máis nova, non? Por onde pode medrar a música en galego? Pois pola rapazada. Pero como conseguimos iso? Ollo que o que vou tirar agora vai soar moi utópico, creo que todos seremos conscientes a medida que vaya soltando cousas, pois o mellor hai que obrigar ou polo menos incentivar, imos chamarlle así, as institucións, non? Creo que teñen un peso moi importante para poder achegar a música en galego a esta xente máis nova. Como conseguimos iso? Pois a mellor as institucións o que deberían facer é proporcionar espazos nos que a xente máis nova sinta a necesidade de ser creativos. Non sei, ao mellor cun préstamo de instrumentos, habilitando salas de ensaio, podemos conseguir que a rapazada colla e que xunta as súas amizades e digan, bueno, imos comezar a facer ruído. E dese ruído o que imos facer é crear música. E nese punto que as institucións digan, pois ao mellor o que temos que facer é fomentar concursos
concursos que sirvan como rede, pero en galego, por suposto, que sirvan como rede e como incentivos para esa xente nova, non? E que a xente vai aí a eses concursos e diga, bueno, pois imos intentalo. Por que non? Temos incentivos. Ao final, todo se trata, como falaba antes María, de referentes. Non. Temos a sensación, non, de que por que as artistas que hoxe en día están enchendo recintos por aquí, pola Galiza, non poden ser artistas en galego? Por que a música en galego non pode ter referentes? Eu creo que xa estamos avanzando nese sentido, non? Eu creo que Tanxugueiras, Fillas de Casandra, de Rapans, poden chegar a ser grandes referentes e que a xente, sobre todo a xente máis nova, mire para elas e diga, oh, pero que se pode, pero que realmente poden facelo, ou que saian dicindo, Dios, teño a necesidade, ao sair despois deste concerto, de querer facer algo similar, de transmitir esta enerxía ao público, ou que saian de escoitar unha canción en galego e digan, Dios, esta canción, esta letra, esta melodía, pode xerar en min creatividade, que non sei, teño cousas que dicir. E ao final, iso que vai facer é que xente máis nova, como está pasando agora, comece a crear, pero comece a crear nos seus estilos. Hoxe en día estamos nun momento no que a música en galego está en moitísimos estilos de música, con moitísimas linguaxes diferentes. E iso que vai facer é que xente máis nova diga, anda, pois agora sí, hai xente cantando en galego que canta no meu mesmo idioma, que ten as mesmas inquedanzas que teño eu. E se conseguimos iso, que eu creo que estamos polo camiño, teremos moito terreo gañado. Sinto de verdade se me centro moito na rapazada, teño os meus prexuizos, teño a miña subxetividade e sinto que atacando pola parte da rapazada podemos chegar mellor. Ao final, a rapazada non vai deixar de ser o futuro deste país e o futuro da lingua. E tamén teño a sensación que un público adulto é un pouco máis reacio a adaptar o seu consumo pois iso, a cousas que non está acostumado. É complicado sacar a un adulto de pois agora vas a escoitar algo noutro idioma no que non estás acostumado. Polo menos esa é a sensación que teño eu, teño a sensación un pouco de que o público máis novo é un tanto máis flexible e que, polo tanto, vai ser un pouco máis accesible atacar por aí para poder penetrar neses grupos. Porque, ao final, sinto que diso se trata, non? De entrar nos seus círculos de ocio, que é algo moi complexo. Eu, por exemplo, levo 3-4 anos creando contido en TikTok. E, en parte, é por iso, porque sinto que entrando dentro dos seus círculos de ocio, de entretemento, podemos impactar neles, que eles estén facendo scroll nas redes sociais e de repente atopen a un chaval falando en galego, digan, un chaval falando en galego, que raro. E de repente digan, pero está falando de música, que raro. Pero esta canción en galego, que raro. Pero estás impactando neles. E ao mellor din, pero se mola. Pois aí xa lle estamos gañando terreo ao resto. Por iso precisamos diso. Precisamos que siga habendo referentes nos seus círculos de ocio e de entretemento, que os músicos consigan adaptarse un pouco aos seus círculos de ocio e entretemento e poidan entrar aí e digan, pero mira, pero que se fai música en galego, porque un pouco temos esa sensación de por que se a música en galego está en máximos históricos, non? Por que non está? Por que esta xente non se entera? Se están tocando por todos lados, se parece que te tropezas e vas a un concerto dun artista en galego hoxe en día. Pois porque vivimos nunha burbulla, como todo. E eles tamén viven nunha burbulla. O que pasa é que a súa burbulla non é a nosa burbulla. E tampouco podemos pretender que eles formen parte da nosa burbulla. Ao mellor o que temos que facer é entrar nas súas burbullas. Hoxe en día, un hábito de consumo moi habitual dentro das súas burbullas da xente máis nova
dentro da música en vivo son os macrofestivais, que todos sabemos o negativo que é para a industria musical un macrofestival, pero a súa burbulla de ocio e entretemento a día de hoxe está aí. Esta xente xa non vai ás salas. É complexo que consigas levala. Se teñen un presuposto anual para ocio, van a invertilo en 2 macrofestivais e un macroconcerto. No macroconcerto xa non podemos entrar porque son artistas internacionais, pero eu creo que unha das vías nas que pode impactar a música en galego na xente máis nova é entrando no circuito de macrofestivais. Se antes falaba de utopías con respecto ás institucións, isto igual é ata incluso máis utópico, non? Porque ao final os directores de macrofestivais non deixan de ter certamente unha posición política. Isto vou non dicir aquí, pero bueno, a modo suposición, non teño unha certeza como tal, pero sí que teño a sensación de que son xente que está politizada e non quere que entre a música en galego por este mesmo feito. E por que digo isto? Porque realmente fai 10 anos ainda podía colar a excusa, no? De que un macrofestival é un macrofestival, está para vender entradas e para ser rentable sacar diñeiro. E antes, pois fai 10 anos igual podía comprar non metemos música en galego porque non vende entradas. A día de hoxe xa se lles cae a excusa. Por que? Porque estamos vivindo un momento complexo a nivel musical aquí na Galiza, porque os grupos en galego, tendo 5 ou 10 veces menos presuposto que artistas internacionais ou que cabezas de cartaz estatais, venden máis entrada que estes grupos. Entón, diso se trata, non? De rematar coas excusas dos directores dos macrofestivais e tamén de dicirlles ti que te preocupas pola viabilidade deste proxecto, que o que che importa é o carto, realmente é moito máis beneficioso para ti incorporar a música en galego co que conleva, coas entradas que van a vender e co aforro que che supón despois de traer outros artistas. E cando entremos nese circuito, teremos moito gañado. E teño esa sensación, sabedes por qué? Porque eles estarán ali esperando polo seu artista e de repente chegará todo o talento que temos aquí nesta industria e quedarán mirando e dirán, ostra, isto en galego, a ver. E de repente verán que se monta unha festa e sairán dese festival e dirán, pois do que mellor lembranza gardo é dese concerto de música en galego que montou unha festa criminal e foi moi divertido. Pois vou a seguir investigando por aquí. Ou simplemente non vou a seguir investigando, pero vou a impactar neste festival, neste outro festival, naquele outro tamén. Entón xa se normalizará que esta xente máis nova este consumindo música en galego. E aí a música en galego estará dando un paso de xigante para seguir rachando ese teito de cristal que temos co idioma. Que ironía, non? Que ironía que no mellor momento da historia da música en galego coincida co peor momento histórico de falantes en galego, sobre todo na xente máis nova. O mellor tendemos a ser moi pesimistas e dicir estes datos son terroríficos, a lingua está morrendo. Ao mellor estou eu pecando aquí de optimista, pero a música en galego está sendo un fenómeno de masa, sobre todo nestas xeracións postadolescentes ou preadultas, non? Por así dicilo, nas etapas universitarias e demais. E non podemos esquecer que esa xente dentro de 10 anos terá a posibilidade de ter fillos. Se poden, claro, eso xa dependerá de como este a cousa. Pero, non, esa xente, en algún momento, algunha, terá fillos. E eses fillos terán a oportunidade de medrar ou en galego ou polo menos con referentes culturais en galego. Porque esa rapazada que dentro de 10 anos terá fillos, hoxe en día é fanática de grupos en galego.
E iso é moi importante. E ao mellor, mirando a curto prazo, está a cousa fatal, porque está a cousa fatal, pero ao mellor dentro de 10 anos igual muda. Igual se collemos algunhas destas ideas e se levan a cabo, podemos conseguir que a cousa mude, non? Temos talento. Temos moitísimo talento. Moitísimo talento. E dunha cousa estou convencido eu. Estamos moi infravalorados. En parte, porque facemos música en galego. Pero a capacidade que temos de crear envolvendo a nosa cultura, a nosa tradición, ten un potencial incrible. E quero rematar xa parafraseando, e teño que pedir perdón de antemán ao exadestrador do meu equipo do Celta, Toto Berizzo, que un día dixo algo así como que hoxe petamos na porta e non nos abriu ninguén. Bueno, pero mañá voltaremos e seguiremos petando na porta. Tampouco abre ninguén. Pois así todos os días, atacando. Ata que tiremos a porta abaixo de tanto bater nela. Eu creo que un pouco a sensación que teño coa música en galego. A música en galego está petando e temos portas pechadas. Pero se seguimos así, se seguimos medrando, se intentamos buscar dinámicas ou intentamos buscar solucións para poder chegar a máis xente, para poder rachar o teito de cristal, pois, ao mellor tiramos a porta abaixo de tanto bater nela. Moitísimas grazas, boas tardes.